O 25 de novembro é o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Pactouse esta data no primeiro encontro feminista de Latinoamérica e do Caribe, celebrado en Bogotá en xullo de 1981. Fai 37 anos e confirmado pola ONU fai menos de 20. Acordaron esta data en homenaxe ás irmáns Mirabal, tres activistas políticas que loitaron contra a ditadura de Rafael Trujillo na República Dominicana, as cales, tras ser violadas e torturadas no cárcere, foron asesinadas polos axentes policiais de Trujillo o 25 de novembro de 1960. Nesta primeira reunión feminista, as mulleres denunciaron a violencia doméstica e a discriminación cara ás mulleres por parte dos gobernos, así como os casos de violacións e abusos ás encarceradas políticas. Bos días, son Lía Figueiras e xunto coas miñas compañeiras e compañeiros formamos un grupo de pensamento crítico dedicado a investigar e crear a nosa propia opinión acerca de temas cruciais na nosa sociedade. Reunímonos por primeira vez para participar nun debate cuxo tema principal eran as actitudes e comportamentos machistas na mocidade. E hoxe estamos aquí reivindicando o 25N. Agora que xa sabemos a historia desta data, cabe preguntarse que reivindicaría de hoxe. A violencia de xénero é calquera agresión cara á muller, baseada na desigualdade de xénero. Ditas agresións son tanto dano psicolóxico como dano físico, en calquera dos ámbitos, público, familiar ou individual. Dende ameazas, chantaxes ou a privación da liberdade individual ata as violacións, o maltrato físico e a morte. O 25N é unha data para denunciar a violencia contra as mulleres, unha denuncia que abarca dende a visibilización deste tipo de violencias ata concienciar as persoas de que é un grave problema dentro da sociedade, incluso dentro de España, un país tan teóricamente desenvolto, onde desde 2018 45 mulleres foron asasinadas polo feito de seren mulleres. Agora vou explicar o que son a violencia de xénero, a violencia machista e a violencia doméstica. A violencia de xénero define a ONU como todo acto de violencia baseado no pertencente ao sexo feminino que lle causa ás mulleres dano físico, sexual ou psíquico, e inclúe ameazas de tales actos e a privación da liberdade tanto na vida privada como na vida pública, independentemente do tipo de relacións interpersoais que manteñan o agresor e a vítima. Nesta inclúese a violencia machista, xa que esta non ten ningún reflexo legislativo expreso. Esta expresión engloba tanto a violencia acontecida no ámbito doméstico como a que ocorre fora dele, mentres que a violencia doméstica non ten por que corresponderse coa violencia de xénero, xa que existe tamén violencia no ámbito doméstico que non ten nada que ver con cuestións de xénero, como a violencia contra os menores, os maiores, etc. Con isto, espero que quedara clara a súa diferenza e que boa parte de vos dende agora utilice os termos correctamente. Ben, que é o machismo? O machismo é toda ideoloxía, comportamento ou actitude de quen defende a supremacía do macho e non acepta a igualdade de dereitos entre o home e a muller. Poden ser familiares, sexuais, económicas, legislativas, anatómicas, culturais ou académicas. Todas elas onde a muller non é tan tida en conta como o home, e mesmo ten que facer moito máis para conseguir o que un home o faría moito menos. Agora vou vos ler unhas citas que seguro que xa vichedes abaixo e que representan comportamentos e actitudes machistas. As mulleres atopan o meu poder case tan excitante como os meus cartos, Donald Trump. Queixanse todo o día de que sofren, están oprimidas e que son tratadas como obxectos. Pero elas non paran de subir fotos espidas para quentar. Dale review. Deixemos que as mulleres xoguen con roupas máis femininas, como no voleibol. Josep Blatter, expresidente da FIFA. A muller é galiña, tórcelle o pescozo, verás como queda mansiño, refrán galego. Se a violación é inevitable, reláxate e goza, Cacho Castaño. Non acostumo a falar coa prensa catalana, pero contigo fago unha excepción, porque eres moi guapa. Luís Figo, futbolista. Cale e garde respeto cando está falando un home, Salvador Hernández. Non alcanzo a ver que utilidade pode ter unha muller para o home se se exclúe a función de concebir nenos. Agustín de Hipona. Ela non merece ser violada, porque é moi mala, porque é moi fea. Non é do meu gusto, xamais a violaría. Eu non son violador, pero se o fora non a violaría, porque non o merece. Bolsonaro. Estas frases foron ditas por homes coñecidos, famosos no seu tempo e o máis importante, xente influinte que compartiu este tipo de ideas e que chegaron e seguen chegando ata nós e ata os nosos días.
Acabamos de ver unha serie de prexuizos machistas en forma de citas de xente coñecida. Así, estes prexuizos afectan o comportamento de xoves e adultos. E agora eu, e máis a miña compañeira Gloria, imos explicar esta banda deseñada da Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia. Pero primeiro de todo, temos que saber que a violencia de xénero parte de mitos e estereotipos que nos enganan e que distorsionan a nosa visión da realidade. E, aínda que nos custe crelo, seguen no noso inconsciente e poden chegar a afectar o noso comportamento. Así, os e as adolescentes non somos unha excepción e ás veces temos comportamentos e actitudes machistas, aínda que non sexamos conscientes. Esta banda deseñada que imos ver fíxose co propósito de facernos ver que a violencia de xénero non é algo alleo a nós, ademais de axudarnos a detectar con facilidade algúns sinais incipientes da violencia machista presentes nos adolescentes. Porén, seguro que todos e todas vistedes as viñetas colgadas da banda deseñada do Instituto, pois se vos decatades, detrás de cada unha delas hai unha serie de palabras que son as que lle chama un rapaz a unha rapaza, e que van dende palabras bonitas ás máis feas. Isto reflite o que non se ve detrás deses comportamentos de violencia machista que aparecen nas viñetas como o chantaxe emocional ou os celos, pois esas palabras son a propia evolución da parella, a que está contaminada pola violencia machista. Desta forma aparecen estes comportamentos que vemos nas viñetas. Pero tendes que saber todas e todos que os celos non son unha expresión de amor, senón de poder, de posesión, de control, e que encobren unha baixa autoestima, inseguridade e desconfianza. Ademais, non podedes permitir que a vosa parella controle o que facedes. Non podedes deixar que vixíe a vosa forma de vestir, de falar ou de comportarvos. Non podedes permitir que vos separe dos vosos amigos e amigas, nin da vosa familia. Nin podedes deixar que vos controle a través do WhatsApp ou das redes sociais. Sodes persoas libres. Imos ver agora algunhas das señais de violencia machista na mocidade. Os celos son o mito máis presente na xuventude, identificándoos coa demostración de amor, cando o máis importante na parella é a confianza. Neste exemplo, o mozo non deixa saír a rapaza cos seus amigos, negándolle a liberdade que ela merece. O control é un dos predominantes e dá na liberdade e intimidade da rapaza. A revisión do móvil, dos mensaxes e das redes sociais son os exemplos de control máis habituais. Neste exemplo podemos ver como o mozo controla a que hora se conecta a rapaza, un indicio de violencia machista. A humillación tamén se dá no ámbito da parella e afecta ao respecto que debería ter unha persoa hacia outra nunha relación. Neste exemplo, o mozo está humillando a rapaza diante de máis persoas. O abuso é unha forma de violencia física ou psicolóxica na que unha persoa está nunha situación de superioridade e abusa en outra. No exemplo, a rapaza dille que pare, pero o mozo segue porque o considera unha broma. O sexo pode chegar a ser unha forma de violencia cando unha parte non quere e é obrigada, como no exemplo, onde o mozo dille que teñen que facelo porque é o normal nas parellas. A sextorsión é unha nova violencia vinculada ao recente mundo de internet e redes sociais. No exemplo, vemos como o mozo chantaxea a rapaza cunhas fotos dela lixeira de roupa para conseguir o que el quere. O chantaxe emocional é unha forma de control que recorre á culpa e ao medo, facendo que a vítima se sinta culpable e obrigada a non cuestionar as bases da relación. E por último, a manipulación. Como vemos no exemplo, é outro comportamento incipiente de violencia machista. O rapaz está culpando a rapaza por non mandarlle unha foto, dicindo que non o fai porque non o quere ele. A continuación, imos a ver un vídeo realizado polos alumnos de terceiro da ESO, que é un exemplo das sinais que vos acabo de falar, titulado O machismo a través das pantallas.
Agora imos ver un vídeo feito por algúns dos alumnos de clásicas de segundo de bacharelato B, no que lemos un texto en grego e facemos a traducción ao galego. Trátase do texto de Lisístrata, o autor é Aristófanes, e nel fálase da folga ou rebelión das pernas cruzadas. As mulleres néganse a manter relacións sexuais cos seus homes ata que firmen a paz na guerra do Peloponeso. Para isto retíranse á Acrópole e dende ali prodúcese moitas situacións traxicómicas. A obra remata ca firma da paz e o equilibrio logrado polas mulleres. Esta é a aportación dos alumnos de clásicas para o Día contra a Violencia de Xénero. Vouvos ler un parágrafo de Lisístrata, que fai referencia á rebelión das mulleres coñecida como a folga das pernas cruzadas. Lisístrata é unha obra representada no 11 a.C., na que a cidade estaba perdendo a guerra e sufría á vez unha verdadeira guerra civil, e a obra ofrécenos a ilusión da paz. A obra apóiase nos antigos rituais onde enfrentan coros de homes e mulleres. No mundo ao revés, triunfo das mulleres sobre os homes. É o da folga sexual das mulleres. As mulleres negaronse a ter relacións sexuais cos seus maridos para que estes non fosen á guerra. Esta é coñecida como folga das pernas cruzadas. Os laconios non poden resistir máis a folga sexual e van a negociar. Finalmente, Lisístrata fai de mediadora entre eles e os atenienses, e a paz conséguese. Reconcílianse entre atenienses e laconios e tamén entre homes e mulleres. O caetano remata patos gemeis, dame o home gimio, alau tautum, posu tautum, polemoton est apa tutu. Alau dendei protum polemai, prosgar sucesomen alos. Gemeis gimas os homes gimeis, gemeis mento. Gleton que? Que é o que vas facer? Iso me preguntas? Ímolo administrar nós. Que vas a administrar? E por que che parece chocante? Non soportas que nos o administremos? Pero non é o mismo. Como que non é o mismo? A guerra hai que facelo contando con estes cartos. Pero primeiro de todo é que non hai que facer a guerra. Pois, de que outra maneira estaremos a salvo? Hos sofesei carme buler, dei non legetes a la poilea tauta estin homos. Nós salvaremosvos. Vos? Sí, nós. Asombroso. Nós, nas primeiras fases da guerra e durante un tempo, aguantamos polo prudentes que somos, calquera cousa que fixerades vos os homes. A verdade é que non nos deixábades nin rechistar. É iso que agradarnos non nos agradabades, pero nós estábamos ben informadas do vos. E, por exemplo, moitas veces, estando na casa, enterábamos dunha mala resolución vosa sobre un asunto importante, e despois, sufrindo por dentro, preguntábamos-vos cun sorriso que cláusula decidirades. Hoxe na asamblea, añadir en Estela a relación ca treula. E iso a ti que? Dicía o marido de turno. Non te calarás? E eu calaba. Pero eu non me calaba nunca. Agora, a miña compañeira Alba máis eu vamos vos ler uns contos, pero antes de cambiar o conto, gostaríame poñervos en contexto. A maioría dos que hoxe estamos aquí, na nosa infancia, e non tan infancia, sufrimos o influxo de películas como Brancaneves, Vincenta ou A Bela Dormente. Películas da gran compañía cinematográfica Disney. Pero do que non nos decatamos, cando as víamos, era de frases como «É unha muller, e todos son un veleno», ou «Servirei de moito, sei lavar, coser, barrer e cociñar», da película Brancaneves. Ou «Por moito que agora sufra a alma, se non perdes a calma, poderás encontrar o Príncipe Azul», da película Vincenta. Por iso, hoxe, nós decidimos que íbamos cambiar o conto. Guerreiras antes que princesas, de Marta Figueira de segundo de ESO. Todos os contos de príncipes e princesas comenzan por «Eres unha vez» e rematan cun «Foron felices e comeron perdices». Pero non sempre é o caso, é aquí a historia de Mulan. O exército dos hunos quere invadir China e o emperador decide mandar a un varón de cada familia a loitar contra eles. Ás aforas do centro da cidade vive unha rapaza chamada Mulan que dende moi pequena soñaba con poder formar parte do exército e loitar contra fortes guerreiros. O día dos seus 18 anos achega a base. Ali era un costume asistir ás casamenteiras en busca dun bo marido, e como non, a nai de Mulan obrigaría a asistir a unha delas. Ela non tiña un bo marido, e como non, a nai de Mulan
interese ningún en comprometerse con ningún home, prefería estar solteira. Pero a opinión de súa nai non era a mesma. Ela quería que un home a coidara e a mantivera cando eles non estivesen. Pero un día Mulán, cansada das ideas de súa nai, dixo: «Mamá, eu seime valer por mí mesma. E se queres que vaya a onda casamenteira, por min ben, pero non casarei con ninguén». Pasaron uns días, seu pai debía marchar a mañá seguinte a combater no exército. Os anos xa lle pasaban en riba, e Mulán tomou unha decisión. Ela era moito máis forte e valente que moitos homes, e tamén podía loitar na guerra como a eles, ou mellor. Non se cortou a súa formosa melena, nin ocultou o seu gusto, non se escondeu de quen era. A hora acordada presentouse ao palacio. Vaya sorpresa, non era a única muller. Centos e centos de mulleres estaban á cola para alistarse. Os homes ríanse e burlábanse do feito de que elas estivesen ali. Entre as mulleres podíamos atopar a varias princesas. Brancaneves, agora chamada Negra Neves, Jazmín, ou mellor dito Margarita, Aurora, cambiou o seu nome a Estrela. Algúnas delas tiñan pancartas na man. En algúnas delas podíase ler as frases: «Si eles poden loitarnos tamén, máis fortes e valentes ca moitos, princesas guerreiras». O emperador non tardou moito en sair o ver o que pasaba, quedou abraiado. «Bos días, non me esperaba eu isto para nada, pero como xa debería de saber, non está permitido que as mulleres se alisten no exército. É mellor que volvades aos vosos fogares e vaiades preparando unha boa comida para cando volten os futuros guerreiros», dixo o emperador. Logo dese estupidísimo discurso que non serviu para nada, as mulleres empezaron a gritar as frases das pancartas. Mulán tamén se uniu a isto, e cantas máis mellor. «Señoras, non sigan con esta tontería e marchen, fagan favor», dixo o emperador cun tono desafiante. Os homes empezaron a facer cola para alistarse, pero como máximo só habería 45 homes. E aí cando todo cambia. Como non temos suficientes guerreiros, recolleremos o currículo de todos e algúns serán as afortunadas de poder formar parte do exército chinés, comentou o emperador avergonzado. Non somos unha opción a cal poidas elexir cando che conveña. As mulleres valemos moito. Somos capaces de facer o mesmo que os homes aquí presentes. E se nun principio non nos quixestes, non seremos o vosso segundo prato. Estrela defendeu cun espectacular discurso que deixou a boca aberta a todos. Logo duns días, non moito despois do sucedido, o emperador mandou unha carta a todos os fogares pedindo desculpas polo ocorrido e dándonos a oportunidade de presentarnos para combater, tendo os mesmos dereitos e privilexios que o home. Mulán foi das primeiras en presentar o papel de inscripción. Logo dela, Estrela, Negra Neves, Margarita e centos de mulleres máis. O combate tivo unha duración de 5 semanas, intensas e duras, pero valerá a pena. China ganara os hunos, e todos gracias a elas, convertíronse en historia, deixando o legado da muller polos teus, e facendo que nunca máis se volvera a criticar o feito de ser muller. Para festexalo, Negra Neves invitou a todas as guerreiras ao seu castelo. Organizou unha festa onde estaban rodeadas de música, comida e bebida. Un gran momento. E como debería rematar este conto, sen príncipes e perdices foron máis felices. Contos vellos, finais novos. Brancaneves, dirixiu Fernández Tubío de primeiro da ESO. Había unha vez, fai moitos anos, nun reino moi alonxado, unha princesa chamada Brancaneves que vivía nun castelo, con roupa vella. A madrasta de Brancaneves preguntáballe ao seu espello quen era máis guapo do reino e sempre lle dicía que era ela. Pero uns días máis tarde preguntoulle quen era máis guapo do reino e díxolle que era Brancaneves. Chamou un cazador para que a matase, pero este deixouna con vida, explicoulle a situación e Brancaneves correu e correu ata que chegou a unha casa de piruleta, explorouna e quedou a dormir no chan do cansada que estaba, ao lado dunha chimenea. Esa mesma noite, un lobo entrara na casa. A chimenea apagárase pola noite, justamente ás 5:01. Pero, coa pelaxe do lobo, dormiron moi cantiños. A mañá seguinte, o espello díxolle á madrastra que Brancaneves seguía con vida, así que decidiu convertirse en vella e levarlle unha mazá para envenenala. Cando chegou á casa de piruleta, Brancaneves comeu a mazá e cumpriu o seu soño, que era voar, e non parou ata que se cansou. Logo, tomou un paracetamol porque lle día moita cabeza e entrou nun soño moi profundo. Soñou ata o que non estaba escrito e xa despertou coa súa primeira cobra de amor a un príncipe azul. Viviron divorciados e quedaron cunha orde de alexamento por maltrato. Brancaneves, Arcos de segundo de ESO. Branca era unha muller que vivía co seu pai no centro urbano. Ambos eran famosos arquitectos da súa cidade, aínda que ela sempre estaba un paso por diante do seu proxenitor, a pesar da diferencia de idade.
Un día, un malvado cazador envioulle unha carta dicíndolle que ia asesinar, pois estaba en total desacordo con que unha muller puidese ter unha profesión tan importante e ser a xefa dun home. Para escapar de dito individuo, Branca fuxiu ao bosque. De súpeto atopou unha casa un pouco pequena e descoidada, pero pareceulle boa idea ir falar cos donos. Parecía que non ía ninguén por ali dende había séculos, así que decidiu entrar. Como estaba cansa, recolleu un dos cuartos para deitarse a dormir, posto que xa era noite. Cando despertou estaba rodeada de 7 naniños malhumorados. Branca explicoulles o acontecido e eles decidiron que podería quedar o tempo que quixese, pero, ao ser a única muller, debería encargarse das tarefas do fogar. Sopesou a idea durante uns minutos, pero douse conta de que non tiña por que ser a criada polo feito de ser muller. Negábase a vivir escravizada e sen dereitos, antes morta que traballar nesas condicións. Así que marchou resignada, pero pronto atopou un castelo no que vivía unha meiga chamada Ádega, a que lle pasara o mesmo que a Branca. Decidiron quedar a vivir xuntas e protestar para reclamar os seus dereitos. Meses despois, Branca e Ádega descubriron que era algo máis que amigas. Ano máis tarde, o día do funeral de Branca, un aposto príncipe intentou espertala do seu sono eterno cun bico. Naquel intre, a bruxa díxolle que ninguna muller precisaba dun valor para ser salvada, e menos ela, que amaba as mulleres. A Cincenta contentiña, de Carmela Bravo, de primeiro da ESO. A Cincenta vivía co seu pai porque a súa nai e el separáranse. O pai tiña unha nova muller, que tiña 2 fillas. Cando o pai de Cincenta morreu, a súa madrastra quedou con ela, convertíndoa na súa criada. Pero Cincenta non sabía cociñar, nin barrer, nin limpar, nin facer ningunha tarefa doméstica. Iso debíase a que era o seu pai quen facía todas esas tarefas. Pero ela non tiña problema en aprender porque, a pesar de non ser nin delgada, nin alta, nin loira, era moi intelixente e iso servíalle moito máis que ser guapa. Ademais, os ratiños eran moi bons utilizando a vasoira e o pano, así que axudaban a moito. Un día, Cincenta escapou pola ventá para ir á festa do parque, pero ela non tiña en que ir, así que, coa axuda da fada madriña, pediu un taxi. Cando chegou, viu que había un desmadre, que non se podía con el. Todo o mundo bebendo e bailando. Por certo, a Cincenta non iba con un maxestuoso vestido, senón cuns pantalóns vaqueiros e cunha camisa rachada. Ali encontrouse cun home e, como ela xa estaba contentiña, bailou con el. Esa mesma noite, Cincenta volveu á casa borracha perdida, devolvendo e cunha horrible dor de cabeza. O día seguinte, o home da noite anterior encontrou a súa zapatilla, porque el dormira ali no mesmo sitio, no parque onde se encontraran. Foi de casa en casa para devolver a zapatilla á súa dona. Cando chegou á casa de Cincenta, tocou a porta. Cincenta colleu a zapatilla e deulle as gracias. O home díxolle que se quería podía escapar de ali con el, pero ela díxolle que non precisaba del para fuxir, porque ese mesmo día Cincenta cumpriera os seus 18 anos, así que decidiu emanciparse. Foi a vivir a unha cidade, comprou un pisiño acolledor e sacou a súa carreira de medicina. Co paso do tempo, a Cincenta descubriu unha vaciña contra unha enfermedade da que estaba a morrer moita xente, e foi feliz e cumpriu o seu soño. A Carapuchiña non lle gusta o vermello, de Mauro Alcalde Collazo, de primeiro A. Carapuchiña é unha nena de 12 anos que vive cos seus pais. O seu verdadeiro nome é Carmiña, pero todos a coñecen como Carapuchiña, porque sempre leva as capuchas dos suadoiros postas. Carapuchiña odia a cor vermella e sempre viste con suadoiro, pantalóns pitillos e botas escuras. Un día, mentres estaba escoitando música no seu cuarto, o seu pai chamouna porque acababa de facer un biscoito que lía a Gloria. O seu pai quedara ese traballo facía un ano e agora só traballaba a súa nai. Pero o seu pai encargábase da casa e de coidala a ela e a seu irmán. Ademais, estaba feito un cociñiñas e encantáballe facer doces. Ese día díxolle que Peruchiña se lle levara un anaco de biscoito aos seus avós, que vivían nas aforas da cidade. Carapuchiña colleu o paquete que lle deu o seu pai e foi para a parada de bus. Cando chegou o bus, Carapuchiña subiu e Carma, condutora, saudouna. Coñecíanse porque ela ia moi a miúdo a ver os seus avós no bus. Ali encontrouse con Xoán, un neno que ia con ela ao colexio, e aínda que se burlaba del por ir a danza e a teatro, ela que lle ben. De pequenos xogaban moito xuntos, cando ela estaba na casa dos seus avós. Foron falando todo o camiño. Baixaron xuntos e aínda camiñaron un anaco ata que Xoán chegou á súa casa. Caperuchiña seguiu soa, xa que os seus avós vivían máis adiante.
Cando chegou á casa dos seus avós, viu a ventá da cociña rota e ouiu barullo dentro. Entrou a modo e na casa viu ao seu avó amarrado a unha cadeira. Con ele estaba o lobo. O lobo era o alcume que tiña un perigoso ladrón, coñecido en toda a bisbarra. Facía pouco que saíra da cadea, e nese momento o lobo percateuse de que chegara Caperuchiña, e foi a por ela. Caperuchiña soltou o biscoito e escapou correndo como alma que leva o vento, polo camiño que levaba á casa dos seus avós. O lobo seguiu-na de súpeto, e de súpeto oíuse un estrondo ao xirarse. Caperuchiña viu a súa avoa e o lobo no chan apampado. A súa avoa volvía da casa das clases de defensa persoal que o Concello daba ás persoas maiores no centro social. A voce que o mestre era bo, a súa avoa chamou a 112 mentras Carapuchiña ia buscar aos veciños. Entre todos retiveron ao lobo e soltaron o seu avó. Cando chegou a Garda Civil, levou o lobo e todo quedou un susto. Ao final, o biscoito estragouse e non puderon comer, pero iso é outra historia. Texto dun alumno anónimo de segundo de bacharelato. O inimigo silencioso non é inimigo, semella amigo coñecido, de sobra coñecido. Vive na sombra, dano a luz. Eu coñezo varios, mais silencio foi silencio e será silencioso. Poden selo todos. Elas falan soas, aterradas do pasado oscuro, do futuro incerto. Vémolas todos os días, nai, irmá, netas e fillas. Elas falan soas. Conto a historia da miña avoa, véxoa sempre falando soa. Non é culpa da vellez. Se nunca as deixaron falar, falan agora para olvidar. Acércome a escoitalas, dinme flores, dinme risas, dinme soños. Elas falan soas. Por que falan soas? Como xa cambiamos o conto, agora imos aclarar que é o feminismo. Entre moitas das definicións que existen, unha das máis aceptadas é a da catedrática catalá Victoria Sau i Sánchez. O feminismo é un movimento social e político que supón a toma de conciencia das mulleres ante a opresión, dominación e explotación que sufriron ao longo do tempo por parte do colectivo de varóns. Os anos o termo feminismo está cada vez máis presente na sociedade, pero non é nada novo, pois dentro de vir dos séculos, figuras femeninas tan importantes como Hipatia de Alexandría, Mary Wollstonecraft ou Virginia Woolf, entre moitas outras, loitaron pola igualdade de dereitos e oportunidades entre ambos sexos. Porque iso é o que o feminismo busca, a igualdade. Ao contrario do que escoitamos moitas veces, o feminismo non é ao contrario do machismo. O machismo supón a consideración da muller como un ser inferior. En cambio, o feminismo loita para que non haxa sexos superiores nin inferiores, que todos e todos seamos iguais. Na actualidade, atopamos homes que apoian o movemento feminista en todos os seus aspectos, anda que tamén atopamos a outros moitos que se negan a abrir os ollos e non miran máis alá da ignorancia. Ao longo da historia atopamos diferentes personalidades que, independentemente das crenzas que tivesen no seu tempo, tiveron unha visión nítida da igualdade. Agora vou ler algunhas citas e frases ditas por estes homes famosos vinculadas co feminismo. Non podemos ter unha revolución que non involucre e libere as mulleres. John Lennon. A compañía feminina fíxome ver o verdadeiro sentido da forza, determinación e valentía. Kafka. Os verdadeiros homes tratan as mulleres con dignidade e co respeto que merecen. Príncipe Enrique de Inglaterra. Debemos seguir cambiando a actitude que castiga as mulleres por exercer a súa sexualidade e premia aos homes por facer o mesmo. Barack Obama. O primeiro que comparou a muller cunha flor foi un poeta, o segundo, un imbécil. Voltaire. Chámome a min mesmo feminista. Non é así como se chama o que loita polos dereitos das mulleres? Dalai Lama. Chamar as mulleres sexo débil é unha farsa. É a injustiza dos homes que recae sobre elas. Gandhi. O feminismo non se basea no odio aos homes, é loitar contra a absurda distinción de entre xéneros. Robert Webb.
explicamos as raíces do 25N e por que a sociedade segue reivindicando a violencia de xénero a día de hoxe. Diferenciamos entre violencia de xénero, violencia doméstica e violencia machista. Consideramos moi importante definir que é o machismo e como resposta a este conxunto de actitudes e comportamentos que sosteñen a superioridade do home ante a muller, definimos o feminismo, a ideoloxía que defende a igualdade de xénero. Logo disto, vimos cartolinas negras con citas machistas de personaxes famosos. Explicamos un cómic o cal recolle moitas das formas de violencia de xénero na parella e proxectamos un vídeo sobre as violencias de xénero na adolescencia. Mais nós pensamos que debemos darlle a volta a todo isto e, aínda que non poidamos negar a realidade, debemos tentar cambiala. Deste xeito, amosamos cartolinas lilas con citas feministas de personaxes famosos e limos uns contos feitos por alumnado de primeiro e segundo da ESO que tentaron cambiar o conto. E agora, para finalizar, a miña compañeira María lerá un breve manifesto feminista feito por algúns dos meus compañeiros. Durante moitos anos vivimos nunha sociedade que consentía, que aceptaba o maltrato como algo cotián, que vía a violencia sexual como algo habitual, que permitía que os abusos e as agresións ás mulleres quedasen impunes. Todo isto debería ser parte do pasado, pero aínda hoxe, en pleno século XXI, temos que vivir con iso. E non o consinto. Non consinto que me controles, que me manipules, que me humilles, que abuses de min e que me chantaxees emocionalmente. Non tolero que lles botes piropos ás rapazas, que cantes e bailes cancións de Maluma, que non me sinta segura pola rúa, que me tires fotos na praia, que me persigas e que me toques o cu. Non soporto que me chames provocadora, que penses que os homes son racionais e as mulleres emocionais, que identifiques as mulleres como inducir mal e que non entendas que non significa non. Non aturo que me contrates por ser muller, que me sexa imposible romper o teito de cristal, que me menosprecies dicindo que pelexo como unha muller e que penses que o meu lugar está na cociña. Non quero vivir con medo, asustarme e notar as miñas pulsacións cando noto a alguén andar detrás de min ou a un coche pasando polo meu lado lentamente ou ter que chamar a unha amiga mentre volvo a casa. Quero unha sociedade e unhas institucións que teñan claro que diante da violencia sexual hai dereitos, o dereito a acudir á policía, a ser informada e atendida sen prexuizos, o dereito a ir a calquera hospital, a recibir atención axeitada e o dereito a unha xustiza libre de estereotipos machistas e revictimizacións. Escollo un home que me mire e que non vexa un arco de carne, que cante e baile cancións de Rosalén ou Rosalía, que cambie de beira rúa para facerme sentir máis segura, que elimine todo pensamento erróneo sobre as mulleres e que defenda un mundo no que o Príncipe Azul sexa sustituído polo compañeiro que loite comigo. Ti escolles. Agardamos que vos gustase este acto e grazas pola vosa atención. Os que participamos neste acto son os que aparecen aí. Os de primeiro e segundo da ESO, primeiro ciclo, segundo de bacharelato, terceiro da ESO, e así. Esta semana contra a violencia machista nin es Feliz Muriel, haberá música no corredor no primeiro recreo e proxección de curtas na biblioteca no segundo recreo. Mañá haberá música E ti so ti de Diluvi. E Concordias de papel, de SES, é unha curta ou Un día normal, de Alex Samayo. O mércores 28 haberá música E ti so ti, de Claudia Kay, de Sei Sisters. Recoñecéndome, de Wadi Galego. É unha curta conversa cunha muller morta, de Sonia Méndez. O xoves 29 haberá música E ti so ti, de Un charequín, Nuria Jauen. Cassandra é unha curta, El orden de las cosas, de César e José Esteban Alenda. E, finalmente, o venres 13 haberá unha proxección no Solo dolei los golpes, nos 2 recreos. E grazas pola vosa atención.
Se te despistas e non me sintes, sí que estou. Se a tristura pode contigo, sempre estou. Se me precisas e non me chamas, sí que estou. Se no camiño te atopas rara, podo reencontrarme co teu frío e recuperarte cun abrazo. Simplemente podo comprenderte como si vivira, recoñecéndome, recoñecéndome, recoñecéndome. Se tropezas co teu destino, sí que estou. Se as escuras non prendo gas, sempre estou. Se te consumes como a candea, sí que estou. Se a soidade pode contigo, podo reencontrarme co teu frío e recuperarte cun abrazo. Simplemente podo comprenderte, é como si vivira, recoñecéndome, recoñecéndome, recoñecéndome. Se te despistas e non me sintes, se a tristura pode contigo,